ten hora usted? Serán as 6:30, máis ou menos. Creo que son as 6:27, por aí están chegando. Sí. Pasa que eu tiño hora para dentro de 3 minutos. No, voucho antes. Baste antes. Sí, eu estou esperando vos. É usted que está esperando. Eu vim ao hospital de día. Teño para toda a tarde. Moi ben. Bueno, señores, estamos no centro de día do Voltas co Prato de Televisión de Galicia cociñando, como sempre en directo, son as 6:27 da tarde, como vedes, non temos público porque tivo que marchar. Home, eran cativos. Tivo que marchar, sí, porque a xente ten que ir para a casa. E mañá hai cole. Claro, mañán hai cole, tiñan un viaxe longo, entón quedamos nós de público. Pero non pasa nada, porque a xente que nos ve na casa sabe que ten que seguirnos nas redes sociais, @Voltas co Prato, e temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan, se teño que dicirle diante deles a costa, E se cobras, a ver o que dis. Se cobras, Cociña- ten cuidado que charreamos rapidamente. Cociñan Xulio Mato de Begoña Vázquez, un aplauso para eles, veña, vamos para lá. A ver, tirade. Ai, que artistas, señores. Sí, imos cociñar, a ver que é o que traemos para o día de hoxe, pero antes de nada temos que dicir unha cousa. É que o sorteo xa está pechado. Xa está. Xa hai gañadora nas redes sociais. Vamos como a... Ganou un pato, Estou dicindo gañadora, Xa hai gañadora nas redes sociais, así que, por favor, entrade no Instagram. Hai unha persoa agraciada, que é unha muller que levará o libro do Voltas co Prato, pero atención, porque esta semana igual sorteamos outro. Estamos moi generosos. Moitos libros temos. Estamos votando por fora neste programa. Por Votamos iso é o sí. máis vendido, comprámonos todos, non? Correcto. O máis vendido porque o compramos todos nós. Bueno, señores, imos cociñar a ver que nos trae Nieves de Mesía. Son Nieves de Mesía. Hoxe vou facer acelgas con bacalao. O día anterior desalgamos o bacalao, cocemos as acelgas, así algo troceadiñas, non enteiras, e nunha fonte de forno poñemos primeiro o bacalao, despois as acelgas cocidas, logo facemos unha bechamel. Dámoslle bastante queixiño rallado. Dá un ratiño ao forno, como 15 minutos ou así, porque as acelgas xa están cocidas. E o bacalao enseguidiña coce e está, bueno, divino. A ver si as cociñeiras de hoxe son capaces de mellorar e sorprenderme cunha receta máis rica en acelgas. Picos! Aí está, hecho. The lions live tonight. Nieves de cambre, Menudo Norboto. pedía acelgas para Nieves de cambre. Bueno, o tema, que se nos pasa por aquí. Nieves de cambre quería acelgas para cociñar e nós, evidentemente, vamos traer acelgas e ademais imos desmitificar o que di moita xente. Sí. Que Que di di moita xente? Porque a acelga é insípida. Hai xente que di, a acelga está boa. Sí, home, sí. Probaron poucas veces. Probaron a poucas. Ahora Ou mal teño- feita. Exactamente. Teña que probar ahora Carlos Arracita. Queredes deixar de empurrar a mesa pa diante Que ahora, como lle cambiaron os rodís, É que ahora vai moi lanzada. Bueno, que queres facer, Xulio Mato? pois eu vou facer un guisiño suculento con acelgas, fabas, pataca e tociño entrefebrado. Por que? Super rico, porque é moi diferente. No, suculento, por qué? Suculento porque é moi saboroso. Saboroso, cremoso, meloso, gustoso. Para mollar pan. Claro, co touciño entrefebrado, Home, cualquiera claro, é para darlle sabor, Evidentemente. para que xa de por sí ten sabor, que é a acelga. Bueno, o aspecto ou a idea non é mala. É boa, de feito. É boa, de feito. A ver como sorprende a Nieves, é que vai facer a nosa queridísima mellor cociñeira do ano 2024 de Galicia. Pois non se ten moito que facer. Xulio, hoxe. Ti non tes? Eu teño unha receita, pero claro, unha super receita. Entonces este non ten nada que facer. Entón, que vai? Nada, pero nada. Vou facer unha pizza. Que che parece? Unha pizza de acelgas, xa verás que rica. Con queixo de arzúa e con chourizo. É a masa E pois unha sorpresa. A masa comprada, no, porque Por xa qué? verás, porque é ovalada. Bueno, creo que é mellor que empecemos a cociñar. Señoras, señores, imos cociñar a acelga. No Voltas co Prato quedamos con Begoña chistosa. Imos alá. A ver, Bego. Espera que lle vou dar aquí. Era ben que tiveras prequente o forno, non? Vamos a prequentar o forno xa a 220 grados. E vas facer a masa. E vamos facer unha masa. Ah, vale. Super sinxela. Vale. Non É unha comprada. masa- Non comprada, nunca. Pero se a masa faise así. Como? Porque é ovalada, Como? entón non é comprada. Como di un colega, como di un colega meu, chasquido. Chasquido. Exacto, Chasquido. Rapidez, chasquido. Estás feita unha poeta hoxe, eh? Sí, estou moi poeta. Non é unha masa comprada, é unha masa ovalada. Aí vai. Un pouquiño, buscar un pouquiño de levedo de panadería. Aí. Ah. Vale. Vale. Entonces vamos a engadir depois a auga.
Que tiñas aí abaixo nun peto máxico de Doremo? Sí, aquí debaixo temos moitas cousas. Begoña Levo de ten- panadería seco, vale, uns 6-7 gramos, Ajá. vale, dependendo do que vayamos facer, 1 kilo de fariña, 600 de auga, sempre che digo que temos que equilibrar sempre a fariña ca auga, non? Vale. Entón, aí o que vamos facer é sempre, a fariña sempre vai ser máis ou menos, se é 1 kilo de fariña, vai ser a metade de auga, 500. Sempre- E aquí neste caso vamos dar 600, para que nos quede un poquinho máis hidratada, Entonces vale? darlle 300 de auga, non? Se lle dar 600... Ah, non, vas lle dar 600 de auga e 1 kilo de fariña. Vale, vale, perdón, perdón. ¿Cómo está As Cañota? matemáticas de Lourdes de No, Cañota. pensei que si dixera fariña, Cañotas. pensei que lle ibas botar 600 de fariña. Vale, vale, Como vale. está o tío? Bueno, a xente da casa que nos chame, 664 48 3419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para que? Pois, para vir de público. Para vir de público. Se queren, poden vir de público tamén, se queren. Incluso chegades ahora, Rúa do Muiño 34, ordes, chegades, entrades pola porta e poñemos vos aí de público. Non hai problema ningún. Chamade ao Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños como sempre, 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión das Das acelgas. acelgas. Sí, como che gustan Moi as ben. acelgas, E A as mí sí me pencas das gustan. acelgas. O que eu xa vou solamente usar, vou poñerse isto, vou solamente usar a folla. Ah. Pero a penca podémola usar. Rebócese, non? Rebózase, frítese, rechea, Sí. fixémola. De feito, eu creo que xa fixemos Non aquí. eu fixeron con almendras que estaba buenísima. Correcto, recordo. Moi boa, sí. pero Pero perdeu. ese non está no libro, creo. No, esa non está no libro. No seguinte. No seguinte, número 2. Aceite. Aceite. E ahora hai que, como botamos a levadura, botamos azúcar. Vale, para que nos medre. E ahora vamos vamos ir engadindo a que fariña. coma. Para que coma, claro. Moi ben. Aí Moi vai, ben, moi ahora ben. sí. Porque se leva mal co sal, pero moi ben co azúcar. Bueno, O leve, isto simplemente vamos dar así. Hai que recordar que sempre un pouquiño de aceite, un pouquiño de azúcar e un pouquiño de sal. E isto sirve despois- para calquera pizza. Sí, a ver, esta masa valche para O calquera. sea, é unha masa Sí, estándar, non é unha masa estándar. especial para que lle vayas botar a celga, queixo, No, chourizo. no. No caso, mira, por exemplo, ainda falábamos eu e Xulio antes que poderíamos botarlle perfectamente as pencas cocidas na masa tamén, sabes? Trituralas ou non? Trituralas e ou botarllas. cortalas. Sí. Cortalas, cocelas, a botarllas aquí O na sea, que masa. ti en vez de facer o borde como cho dan nas pizzerías recheo de queixo, Sí, pode ser da celga. ele enchelo de pencas. Bueno, nin tan mal. Pencas da celga, sí, non. Gustoume Mira, a idea. temos a masiña, ahora Que rápido. temos que... A masa faise nada. Por eso, comprala é unha tontería. Tela no congelador ocupando espacio, peor. Porque ao final gastar luz. Pa qué? Isto vai en 2 minutos. Levadura seca, un poquinho de aceite, un poquinho de auga, un poquinho de fariña e listo. E agora o que vamos facer é tapala e deixala repousar. 45 minutos. Eu creo que o congelador traja o mismo de luz, teña a masa ou non. Non gasta igual, Non gasta igual se están chíos que vacíos. Que menos vacíos, en serio, Bueno, Porque non o cañota circula está aire vacío. tanto. É O verdad. cañota está vacío. Quero O de dicir, cañotas estará vacío. non creo que a diferencia sexa moi grande. Bueno, depende dos congeladores que teñas. A ver que opina Xulio desto. Veña, imos con Xulio Mato. Vamos palo. A ver, ó. Pois eu dolle razón a Begoña. Sí. Sí, canta máis cargadas están as neveras e os congeladores, máis consumen. Vale, porque teñen que tirar máis. Claro, tens que tirar máis. E aparte, cantas máis cousas tes, par máis a elas. Tamén, abres Entón, máis. abres e pechas máis. Ves, eso, vale. Compro o argumento. Moi ben, vendido. Compro o argumento. Vendido. A ver, Bueno, ti que vas facer un Vou facer guisiño, un non? guiso meloso, saboroso, espesoso, Espesoso. cremoso, super rico. Mira, aquí Quentoso. teño quentoso para mollar, panoso. Bueno, un refrito de allo e allo porro, vale? Picadiño, Ola. para que se nos vaya facendo aí. Entón, ese, deixámoslo aí chup chup. Gústame de refrito que antes ti máis eu estuvemos fora e dixemos carai. O sea, digo guiso porque salimos fora e carai, xa fai Sí, frío. refrescou, Xa eh? vai frío. Refrescou. Xa vai, xa. Sí, hombre. Sí. Xa os días son máis cortos. A refriou, así que un guiso, moi No. bo, de acelga, E Xulio aparte, Mato. o mismo, os guisos sempre están moi ben porque, como ben sabes, saben mellor dun día para outro. Correcto. Entón, Que isto che feito. te lo preparo, chegas a casa, quéntalo un pouquiño e É tes o que non sabes que faz con el. plato saludable, non tanta comida rápida como pizzas e cousas desas. O que sobra sabes que faz? Mételo no congelador, para que consuma. No, home, no, como vas meter no congelador? Con isto non che fai falta meter nada vale. no congelador, non sobra. Vale. Non sobra. A ver que lle parece a nosa convidada, imos chamar un fortísimo aplauso a Nieves de Mesía. Un aplauso para ela. Vamos, Nieves. Celga vai, a celga ven, a celga vai, a celga ven. Como ven? Celga vai, a celga ven. Está a motivadísima, celga- motivadísima que as acelgas. És moi fan das acelgas, ou? Non moito, pero bueno. Sei que se vai, a celga vai, a celga ven. Moi bien. Sei que se vai. Entón, non é moi fan das acelgas, pero hoxe a misión dos cociñeiros é conquistar o seu padal
con acelgas. Así que... Xulio Mato, conta, ya Nieves. Nieves, eu vouche facer un guisiño. Vale. Gustan os guisos? Sí. Bueno, pois super rico. Mira, con este refritiño, estou facendo con allo porro, despois vou no triturar. Non vai aparecer a verdura que está moi ben pos cativos, que non queren comer verdura, e ao final cómena, pero bueno, con outra textura. E vou facer un refritiño, teño aquí uns allos, e vou botar ben de touciño, porque leva acelgas, pero leva touciño, cogomelos... Eso sí que che gusta máis que a acelga, verdad? Eso xa, cando botou aí o touciño interfibrado... Deixamos como sempre o allo un poquinho ao lado para que dore, agora así xa nos vai empezando a suar un poquinho o touciño, vale? Aquí teño unhas setas que estas son compradas, pero bueno, ainda hai algunha seta por aí polo monte, entón podemos ir a elas, as que coñezamos. Con que cara falas da masa ti de Begoña e despois compre os cogumelos? Xa, porque non tiven cando ir ao monte este fin de semana, Claro. coñezas? Claro. Serán dos vos, non serán deses Son vos. alucinógenos. Sí. O que nos faltaba xa neste programa. Xa estamos nos rillados. Sí, o que nos faltaba neste programa xa. Sí, de vez en cando, Miriam. Xa empeza a dorar un poquinho o allo, entón ahora xa mesturamos todo, que se nos refogue ben, vale? Non vamos a sacar da tixola, vale? Porque así ca auga que solta a seta xa nos empeza a cociñar. Vale. E aquí non vamos botar o sal hasta saber canto lle vai aportar o touciño. Moi ben. Perfecto. Estás moi atenta, Enia. Moi rico, Moito. Moi rico. Porque a ver como botas as celas. A mí, puré. O que quere ver son as acelgas. Puré. Nas acelgas vou utilizar tamén a folla só desta vez e vamos Mas só as pencas, tampouco. Non, hoxe non. Hoxe non, pero podemos guardar, como ben dixo Begoña, para rebozar, para echar, para un caldo, para unha cremiña de verduras. Conxeladas non, porque consume moito. Claro. Costache máis o collar co Eu caldo. teño o conxelador vacío pola túa regra de 3. Ti te lo vacío seguro, o cheo de tapers. O cheo de tapers, eso sí. A ti esperanza do sogro, de miña nai, de miña avó, sí. Vamos a botar. Bueno, que che parece, ben? Perfecto. Pois A ver. entón, imos ver o de Begoña. Veña. Vale. Arrímate aí a Begoña Vázquez, por favor. Vamos por allá. favor. Begoñiña. Ten vida, Nieves. Vamos allá. Igual, Ai, Begoña. Vouche facer unha pizza. Ferve la auga no sartén. Fervo algo na sartén. Sabes por qué? Ahora, Por que? Vou dicir por qué. Porque nas potas tardan máis. E na sartén tarda menos. bueno, ese eu che digo que frío nas potas. Eu tamén frito nas potas moitas veces. Cando son calamares eso, como pota máis alta, salta menos. Salta menos, sí. Estamos agora. E isto, eu mira, e as almejas marineras, eu tamén as fago na sartén. Ai, Eu a no, primeira no. vez que me viron, tío. Ai, Dios mío, unhas almejas marineras na sartén. Na miña Pois é moito casa máis tiña que ser rápido. unha sartén ben grande, porque unha pequena non chega. Claro. Entonces prefiero unha poza. Pero esta para comer Os trucos vos son maravillosos, eu quedo pampo. E que hai? Entón, as acelgas dentro, non? Para Vamos cocer a escaldar xa. as acelgas, exacto. Vale. E fixen unha masa moi sinxela. E agora xa temos aquí, xa empezou a levedar. Pasaron 45 minutos, Sí, Begoña. pasaron 45. 45 minutos, aí o Xa tedes. temos unha masiña moi chula, mira, como xa está moi subida. Ajá. Mira, que bonita está. Está perfecta. E agora, o que fago eu sempre é estirar sobre pan relado, vamos deixar así cerradiña. E hoxe vamos a facer un truco nas casas para simular un pouco a un forno de pizzería. Vamos facelo no fondo de todo, vamos a facer na chapa de abaixo, vamos a Sí. botar aí directamente, 4 minutos aí e por vamos a terminar de gratinar na parte de arriba. Para que se che Algo curioso. torre ben por debaixo. Claro, para que faga un pouco de suela na parte de abaixo. Entón vamos a facer con un poquinho de pan relado, para que Vale, nos quede así para que quede máis crocantiña. crocante, vale. E despois na parte de arriba, estás salivando. Estáme gustando, Estáme gustando, E isto vamos a facer despois. A Ahora ver que se che vamos deixo facer? algo, Isto no. que vamos a facer é escaldar Cando probe. as acelgas, non? Vamos a deixar que se cociñen un chisquiño, Ajá. a parte verde, e por vamos a botar na pizza. Así por rapaces tamén está guai, porque non te dicir, ai, non quero acelgas. Na pizza. Na pizza, Nieves, tesme que dicir cal das dúas levabas ti pa cambre, así... É que está tan complicado. Tan complicado, Porque non che gusta a celga, pero o guiso sí, mala pizza tamén, verdad? Eu levaba os dous. Primeiro comía unha poquinha de pizza, despois un pouco de... Correcto, non é mal plan, non é mal plan, non é mal plan. O non, primeiro ou o segundo. non. Bueno, pois te lo quieres pensar. Bueno, A pues zona de vamos a pensar. sufridores, na que hoxe estás só. Estás ti só ali hoxe. Mellor sola que... Mal acompañada. Veña, vamos a dar un aplauso a Nieves. Nieves, moitísimas grazas. Un aplauso para ela que ven de Cambre, está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, hoxe é luns e cociñamos acelgas e imos demostrar que non son aburridas, así que non me poñades cara de acelga e escoitade este par de cousas. Polo visto, son orixinarias de Asia e témolas por aquí dende hai un par de milenios, sí,
en Galicia reprodúcense de maravilla, pero sempre tiveron sona de algo insípidas e por iso os nosos receitarios de toda a vida trataron de achegarlle algo de graza, acompañando os doutros ingredientes máis contundentes en sabor. Agora a cousa algo cambiou e mesmo sabemos aproveitarlle ata as pencas rebozadas ou recheas son todo un manxar. E coa folla, que facemos? En Valdeorras, por exemplo, fan empanada e sei que lle chaman maravallas. Hai que ir por aí, a verdade, probales. E se non, probade unha pizza ou un guiso como os que fan hoxe Xulia e Begoña, xa nos contaredes. Falamos, como sempre, en @avoltascoprato. E lembrade que nuns días temos sorteo activo, Vale, así que moi atentos á Televisión de Galicia porque repartimos libros gastronómicos. Xulio Mato. Yo me lo guiso, yo me encántame. Encántame. Xa non sei o que iba a decir. É que cando soa esta canción, Bueno, borras echa memoria. vamos a ver. Veña, acelgas. Pregunta de concurso, cañotas. Ajá. Cal é o truco para espesar un guiso? Levo 50 euros. 50 euros non levas, pero se non acertas igual levas unha colleja porque dixémolo moitas veces. É que hai moitas formas. Bueno, sin utilizar ningún espesante de fora. Vale, pois triturar. Moi ben. Pois no. Moi ben. Pois librache ter unha Onde está a colleja. miña pasta? Librache ter unha colleja. Mira, aquí teño, bueno, estos son as acelgas. Mira como deixou o tema aí. Mira, e aquí teño o refrito de allo porro. O allo e unhas pataquiñas cocidas que teño. Pero tes todo o refrito, vale. Está todo, sí, todo refrito. Vale. Entón, isto vámoslo triturar. Ai, xa noto máis espeso o tema. Claro, hombre. Noto máis Isto vamos a espeso. facer unha pastiña super rica. Sí. Mira, ves? Vai Esa que che dixen que iba a ser, cremosiño, esa che dixen eu que iba a ser un guiso melosiño e super rico. Mira. saborosiño, Saborosiño, melosiño, contundetiño, cremosiño, cremosiño. outra vez. Ala. Bueno, entón, Todo vamos aquí vai. para a pota. E ahora, rico. claro, esto sería un puré. Que rico. Entón, nos necesitamos Buah. unha salsiña. Entón, mira, Que caldo un de? caldo de verduras. Moi ben. Vamos a botar aí. Vamos a dar candela. Despois imos corrigindo como queremos o espesor. Ala. Vale? E hai algunha legume, así, eu que sei, coa que a ti che gustaría acompañar o teu guiso de acelgas? Sí, claro. Teño aquí estas maravillosas fabas. Podes Pregunta decir, fabas, que queda fabas. mellor, sabes? Pregunta de concurso. Con que acompaña Xulio, o seu guiso? de acelgas, Con... fabas. Con que legume? Con que legume? Con que legume? Con que legume? Con fabas. Con fabas. Claro. Menudo Vale. lío. Estar meliando, Con que legume? Con que legume? Con fabas. Con que? Este vai ser un guiso de acelga con faba. Con que? Con que? De qué? Estar meliando. Con que? Con fabas. 664 4834 9, chamado a voltas co prato. Con que acompaña Xulio? Con que legume acompaña Xulio? O seu guiso de fava? De acelgas. O seu guiso de acelgas? Con fabas. Chamade, Bueno, temos pues 50 mira. euriños en xogo. Veña. O mismo que Bego. Descartamos o cañoto, vale? No! Penca, sí. No! Mira, aí che vai o primo. Entón, aí nese caldiño, ahora cando empece a ferver, é donde vamos a botar a cocer a acelga, por qué? Porque a pataca e a fava xa están cocidas, vale? Que che pasa, cañotas? Que teño que Sí. xuntar a familia todos. Sí. Bueno, mira que pintaza vai collendo, xa empeza a dorar un pouquiño. Ahora vai xelle o lume aí, Ajá. Ahora está no 5, vale? Para que se vaya, xa soltou toda a auga o cogomelo e xa reduceu. Moi ben. E agora que isto empeza a ferver, se non me engaño, non? Vai, Pronto empeza a ferver, anda aí. xa vamos a ir botando. Xa bota A ver, inmediatamente no vamos. caldo e máis. Sí. Eso, Cañotas. Eu teño que rematar a pizza, joder. Señor, dame paciencia. Madre mía, tío. Vou con Begoña. A ver, La amiga mía tiene una pizzería. Pizza por la noche, pizza por el día. Es italiana, pero vive en Hialeah. Pizza por la noche, pizza por el día. Tenía que comentar una amiga. Xa está. xa chegou. Sin preparar, eso Ah, estaba. está sin preparar, Sí, Bicho? Xa sí, sin sí. preparar. Eu non fixo nada, só fixeche Hoxe o programa, a verdade é que moi ben. Empezamos o inicio como nos deu a gana, porque non había público. Claro. Ora A ver. andamos por aquí a volta, moi ben. Bueno, facemos o que podemos. Sí, facemos o que podemos. ok. Facemos o que podemos, somos así. Bueno, mira, o que che dixen. Entón, masa. Masa. Pero biches, estirada carmáns. Non fai falta estirala con... Hai que estirar carmáns. Hai que estirar estirala carmáns, sí. carmáns. Estame apurando xa a muller que me fala por a orella. É Dios. E Dios, Sí, pois sí. estame apurando. Sí, Dixo, sí. venga, dalle. Está dicindo, o tempo é o que é. O tempo. Tempos fulli.
Dixo, demais así, Tempos fugen. E dixo, o tempo é o que é, tempos fugi. Vamos allá. A mí nunca me falou así, está un pouco enfadada con Begoña. Comigo, eu non lle fixe nada. Fuches Ai. tú que bailaches. Ela dice que non está enfadada con ninguén. Vamos a botar. Vamos a botar un pouquiño as acelgas. acelguiñas. Que só as escaldaches, Mira, non? só as escaldei. Por eso Mira que teñen ese coloridas. verde así, claro. Claro. Ahora vamos a poñer primeiro o queixo. É que xa me temblan armaos. Oh, Solo de pensalo. oh. Aí vai. Poñemos o queixo. Acelga, chourizo, queixo de arzúa, E que se queres, podes usar tomate o que queiras. e masa. O que tú queiras. Fache- Vale, se che gusta outro queixo, outro queixo. Se non lle queres poñer queixo, non lle poñas queixo. Se lle queres poñer solamente verduras, polle poñer solamente verduras, solamente con acelgas. Tú chegas Xa á está. porta do ceo, ofreces yo a San Pedro. Home, con isto entras eu, sí. San Pedro, Home. a pizza de Begoña. Mira, que lle falta esta pizza? A ti que che parece que lle pode faltar esta pizza? Forno. Faltalle unha forno. Vamos, mira, vamos a meter aquí. ¡Amba! Muy ben, pensei que che caí, Sí. Aí vai, ahora vamos a meter Vale, fachadísimo. vamos ao forno. Ao forno. Canto tempo? Vamos a facer na parte de baixo, mira, Correcto. Vale meter así toda, Claro, vale. vamos a matar así. Ai, Begoña. Non pasa nada. 220 grados, 4 minutos, vale? E por vamos lle dar outros 3-4 minutiños para gratinar na parte de arriba. 220 graus, 4 minutos. Exacto. Moi ben. No fondo do forno. Dixo non moi fuerte, no fondo do forno. Dixéchelo como enfadada. Sí, non sei por qué. Repítello, que igual hai xente que dixo, está enfadada comigo. No fondo do forno. No, pero dillo ben. Digo yo ben, no fondo do forno. No fondo do forno, por favor. Pois deixamos a Bego e imos con Xulio Mato a ver como vai o seu fondo do forno. Sí, bueno, facer. Bueno, pues mira, A xa ver, teño toda a conta. celga, todo o refrito de touciño interfebrado. todo metido todo aí xa. Xa metido todo aquí. Moi ben. Estante chamando, cañetes. Creo que é para a túa pregunta. Ah, é para a miña pregunta. Sí, é Carmen e é de Hola, Cangas. Carmen, que tal? Hola, Boas tardes. boas tardes. Como estás? Pois moi ben. Moi ben. Estás sentada? Sí, Porque todo o mundo di que está sentado cando chama. pois estou sentada no sofá. Bueno, que che parece este guisiño? Pois moi ben. Sí? Queres máis do guiso ou da pizza, Carmen? De guiso. De guiso. Home, unha persona como Dios manda. Claro. Unha persoa de verdade, non? Bueno, e agora estate moi atento o que lle vou incorporar ao guiso Begoña. Nada, non fixen nada. e vaiche facer Fran a pregunta. Atento ao que estou votando, Creo algo aí, Begoña. Vamos coa pregunta de concurso, veña. Carmen, por 50 euriños, con que legume acompaña Xulio as acelgas do seu guiso? Con fabas. Moi ben, ben. estaba se vendo, moi ben. Vamos dar un aplauso pelos 50 euriños que leva Carmen para Cangas. Oiches, a min é que me gusta moito Cangas. Podíanos invitar, Bueno, verdad? eu Home, sí. tamén, Pasa que viví moitos anos en Sillera. Ah, Anchiller. Ai, sí? Sí, Pois temos que nos coñecerlo. sí que nos conhecemos. Ah, pois eu ahora pola voz non te pillo, Dame, tamén serías un artista. Pois Bueno, sí que nos conocemos. Sí, sí. Bueno, pois alegro moito que levar os 50 euros. Gracias. Home, Bueno, Carmen, moitas grazas por chamar un bico grande, vale? Outro. Veña, Chao. hasta loguiño. Chao. Chao. Vou te deixar aquí, mira, que estou dixo que estás co pan. fritindo un poquinho de pan, Moi ben. porque isto Que- vou yo colocar así, porque o guiso sempre pide pan, pero a este vamos a incorporar. Vale. Porque eu considero que lle vai moi ben. E quero que vexas, antes de marchar, como vai quedando Wow. de espesote, Cremosiño, melosiño, saborosiño, Xulioxiño. xulioxiño, cañotiño, super riquiño. Super riquiño. Pois veña, vamos a deixar ao super riquiño de Xulio Mato aquí e imos con el. Vamos falar con ela. A Grada Valeira. É a Grada Valeira, Vistes? Ai, como estás, Neves? Moi ben. Todo para nós, sí. Todo para nós. Casi podes botar unha siesta aí, Bueno, non me dá tempo. Non debe me ser dá- moi cómodo tampouco, verdad? Non, para botar unha siesta, non. Non, non é nin por sentarse. Non, para unha siesta menos. Bueno, a ver, como estás? Ben, Ben, Estou gusta unha aquí. camiseta de Beetlejuice, home, Moi ben, moi ben. como moi a ben. dona. Bueno, digo eu que claro, estamos aquí coas acelgas, ti non eres de... Non moito, de pero acelgas, bueno. Non moito, pero a min gustame que o que fixeron foron como incorporalas nos pratos, pero non son o principal do plato. O sea, os platos son conxuntos. Son moi Están moi corais, disfrazadas, claro. Sí. Entón, claro, é como un complemento bo para un prato. Entón, sabendo iso, queres máis de guiso ou de pizza? son máis de guiso. Son máis de guiso.
Home, pizza como, pero mira o guiso. Home, a pizza leva chourizo e queixo de Arzúa. Bueno, o guiso leva touciño. Despois do guiso meto-lle un cachiño de queixo de Arzúa, xa... Corre, vale, vale. Entón dá igual que a pizza non a coma, non é o queixo. Non, pero digo que o guiso leva touciño entrefebrado, que tamén está moi ben. Ese tamén está moi bon. Sí. Espero que me jardara un cachiño así para coller co pan. Para meter no pan. Vai vou poñendo, vai. Está soando o forno de Begoña, teño que marchar. Vale, chamo en 2 minutos. Perfecto. Está connosco, ven de cambre, vamos para lá. Veña, epa, opa. A ver, imos ao forno. Podes aplaudir, Xulia. Son un aplaudidor, Apláudeme, por favor. Aí vai, veña, que quedan 2 minutos e medio. Pois veña, dalle. Ai, xo cambiaches, vale. Ole! Bueno, increíble. Aí vai, mira. Mira que pizza pintaza. máis bonita. Mira que Que pintaza. ben che quedou. Sí que saliu avalada, tes razón, Sí, mira o cornichone. Sí, mira o como está. cornichone. Cornichone. Ahora vamos a un pouquiño de oregos, que lle quedan moi ben. Moi ben, Vamos cortar. É ovo. Ai, Espera. que fixen un ovo. Ibas botar un ovo. Non, voulle botar, dixen que lle Toma. falta esta pizza. Toma. Un ovo, xa está. Para botar un ovo a pizza. Sí, mira. Voulle botar aquí no medio, xusto. Un ovo para repartir. Para repartir. Vale, vamos dar un aplauso a Begoña Vázquez porque lle botou un ovo a unha pizza no medio. Maravillosa, Begoña. Aí vai. Xa está, Igual mira con que Betanieves. pintaza. A ver, eu estou intentando, Vale. Vou ver o guiso de Xulio Mato. A ver como vai o guiso de Xulio Mato. Bueno, pues mira, aquí está. Julius, que Aquí está. espeso, Mira que que espeso, espesiño. que aspecto. Vamos a botar ben touciño. Espesiño, ventouciño. Espesiño, ben touciño. Mira. Aí. Hola. Un poquinho máis. Bueno. Esto é para mollar, Esto é para mollar sí ou sí. E aquí, entón isto arriba. Pois vamos dar outro aplauso tamén a Xulio Mato, que o merece. Grande Xulio Mato, Gracias. sempre cociñando. Venga, vamos a pedir a Nieves que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Nieves de Cambre. Vente por aquí, Nieves. Vamos. Ai, vente a Ai. zona de probar, a zona da lá. Tira vamos para lá, pa lá, porque vamos pa lá. isto vai estar espectacular. Bueno, imos coa pregunta de concurso rapidamente, ademais das acelgas, que lle bota Begoña á pizza? Queixo chourizo. Xa está. Que lle botas? Queixo chourizo. Non hai nada máis, que é? Queixo chourizo. 664-4834-19, chamada e a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Agora sí, Nieves de Cambre, por favor, Probo. proba as dúas super receitas que temos hoxe, porque está todo o A ver, mundo no plató. vamos, aló. Así. Mirando para a pizza. Mirando, está aí. Imos ao leiro. Silvia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Moi ben. E ti que tal estás? Moi ben. Pois veña, contame, ademais das acelgas, que lle bota Begoña á pizza? Bótalle chourizo e queixo da súa. Moi ben, aí está, Silvia. Ti sí que sabes. Un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Outro pa vos, Veña. graciñas. Hasta loguiño. Chao. Chao. Pois chegou o momento de Nieves de Mesía, que estaba xa rematando o guiso de Xulio Mato, e agora ten que decidir, imos alá. Xulio, Begoña, Xulio, Nieves de Mesía. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? O guiso. Xulio Mato co seu guiso! Aí está! Todo contento, todo feliz. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden con actualidade, co Hora Galega. Vémonos mañán, como sempre, a voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao! Ojo a la gente, que cada cual tiene